bo día, son Xosé Regueira, son o vicepresidente da Deputación da Coruña e son o deputado de Turismo. Estamos in Fitur e a verdade é que é un placer ver como os produtos turísticos evolucionan e é tamén un placer ver como os concellos son capaces de salvar distancias, colores e unirse para dinamizar, para potenciar, para traballar a calidade de produtos turísticos tan consolidados como neste caso é o camiño de Fisterra a Muxía, que eu creo que ademais é un camiño, como decía na presentación, que ten dúas catedrais, nunha rinca, que é a Catedral de Santiago, ese marco impresionante, pero que remata en dous puntos que tamén son unha catedral e que son tamén un marco absolutamente impresionante, como é a Igrexa da Barca no Concello de Muxía e o Cabo, o faro do fin do mundo, no Concello de Fisterra. A verdade é que para a Deputación que os concellos cooperen e ademais sexan capaces de traer a esta Feira Internacional de Turismo a máis importante do mundo